Bos días, queridos telespectadores. Bos días. O día de hoxe ven cargado de novidades. Así é, compañeira, pero entre todas queremos destacar a reportaxe realizada no Colexio de Aguía en Moaña. Os nenos e nenas da guía levan durante o todo o curso traballando na preparación do musical do Rei León. Cal é o seu gran proxecto para este curso? Vaya, non me cabe dúbida de que é un proxecto moi ambicioso. Para coñecer máis sobre como estás organizado e tarefas deben realizar un deles os nosos reporteiros e reporteiras visitaron e falaron cos seus protagonistas, os nenos e nenas. Dentro vídeo. A ver, chicos, que función tenes no musical? A ver, Sabela. Cantamos, bailamos y preparamos al escenario. Que estades preparando? Algo con cartón, Raquel. Estaba preparando también unas cajas de cartón para colocar por el lado. Para montar o escenario. Gustamos a vosa función? Sí! Dedicadolle moito tempo? Sí! Investigamos os personajes do Rei León. Estades facendo algún animal de cartón para o escenario? Sí! Xirafa! Una xirafa de cartón. Una xirafa de cartón gigante! Gigante y de papel periódicos. Y también de cartón. Y con canas. Y también de cartón. Y bambú. Caña de bambú. Y las piernas. Y tiene las piernas, pero ya es un poco rota. Y las patas. Y también la pusimos con cartón. Con que estades traballando no musical? Estuvimos trabajando los news y los pastores de las máscaras. Parecemos difícil facer os disfraces? Nos vamos a ayudar con nuestros padres, así que no tanto. Xa comenzastes a realizalos? Nos ayudados os nosos pais para o día do Entroido. Con que facedes as máscaras? Pois con goba e eva de diferentes colores. Cal é a vosa función no musical? Pois a nosa función é de camarógrafos. Os que gravan Los ensaios e o musical. como gravaste esta hora? Hasta agora gravamos os ensaios, o casting e algúns obradoiros que tiveron as outras clases relacionadas coa súa función. Que material utilizastes para gravar? Pois as tablets e logo os ordenadores para editar os vídeos e recortalos. Que traballades na música de Rei León? Somos os coreógrafos e coreógrafas do musical do Rei León. Elaboramos as rúbricas para o casting. Informamos das datas para que prepararan un baile. Formamos parte do tribunal para seleccionar os bailaríns e bailarinas. Pedimos de axuda aos dúas profesoras de baile para axudarnos coas coreografías a través dunha carta. Actualmente estamos preparando as coreografías. En que momento da mañá traballades? Na última sesión do luns e, a veces, noutras sesións durante as semanas. Quen tuvo a idea da
A mestra de música Elvi, a nosa profesora Piedad e unha profe de baile. É sinxelo traballar con nenos e as nenas do cole. Ao comezo non me doado, pero despois de varios ensaios xa parece máis sinxelo. Con que estades traballando no musical? Con luces e sombra. Gústavos a función que tedes? Si, é moi divertida. Estades practicando coas luces? Si, comezamos onte e eu e Danilo facemos un obradoiro. Como estades aprendendo o manexo das luces? Coa torre de luces. E tamén estamos practicando coa mesa de luces. En que sitio estades ensaiando? Na nosa aula, na aula de música e tamén na biblioteca. Cal é a vosa función no musical? Pois a nosa función é ser os guionistas, os que traducimos ao galego e reducimos todo o guión. Tivemos que, de 18 escenas, foran 8 e de 1 hora e media en 45 minutos, media hora. Tamén viño un pai que nos explicou a importancia dos cores no guión. Os cores representan as emocións dos diálogos. Pareceuros difícil facer o guión? Si, porque tuvemos que facer moitas probas ata chegar ao guión actual. Tamén ampliamos máis cousas, reducimos algunhas cancións e traducimos o importante ao galego. Como distribuísteis o traballo? Pois un escollía unha escena, a cortaba e a traducía ao galego. Logo Eli as uniu todas ao guión. Cal é a vosa función no musical? Pois realmente organizar todo o musical e buscar solución aos problemas que surxan. Onde se debe facer o musical? Pois iso xa se sabe. O vamos a facer no auditorio de Isas Barsas o 10 de xuño ás 4 da tarde. Con quanta xente contactaste? Chamadas non fixemos, pero mandamos emails sobre 7 ou así persoas. Quanto tempo os levou buscar unha auditorio? Levounos sobre 4 ou 5 semanas. Vaya, magnífico traballo dos nosos compañeiros e compañeiras. Unha reportaxe moi completa. Así é, esperamos con ansia a estrea deste musical que de seguro que será un éxito. Desexámoslle a mellor sortes a todo o seu elenco. E vos recordade, mañá volvemos á mesma hora con máis novidades. Chao! Chao.